Contratempo no Río Natura Monbus. Mancouse Maxi Clíbar. Clíbar lesionouse en Badalona e ainda así acabou o partido e foi o mellor do Obradoiro. Ten unha pequena rotura de fibras no semelgo. Non se descarta en todo caso que poida xogar ante Tenerife. O que quere seguir anotando triplas e Corbacho. Suma 50 partidos consecutivos anotando alo menos unha tripla. Esa seira comezou en abril de 2013. Ya no e medio despois, Corbacho móstrase moi satisfeito. Es una cifra significativa que pues me llena de orgullo, ¿no? Porque al final es un poco mi identidad, ¿no? en este deporte, y bueno, intentar ahora que siga aumentando, pero lo más importante es que las victorias lleguen para el equipo y que nuestra gente pues disfrute con nosotros. Alberto Corbacho vive o baloncesto na longa distancia. En Badalona chegou 50 partidos consecutivos anotando polo menos unha tripla. Una cifra significativa que pues me llena de orgullo, ¿no? Porque al final es un poco mi identidad, ¿no? E tanto que o seu sinal de identidade é a tripla. Non hai especialista tan exclusivo en toda a liga. Dende a súa chegada a ACB, os seus números son os dun xogador que vive por e para a tripla. Empezou superando por pouco os 200 lanzamentos dende máis aló da liña de 3. En as últimas temporadas, achégase xa aos 300. Chama a atención o pouco que se emprega máis preto do aro. Vale ter casi un 50% de acerto en tiros de 2, fai pouco máis dun tiro de media por partido. E hai que tira case 7 veces máis de 3 que de 2. Corbacho é unha especie única. Alberto Corbacho vive o baloncesto na longa distancia. En Badalona chegou aos 50 partidos consecutivos anotando polo menos unha tripla. Una cifra significativa que pues me llena de orgullo, ¿no? Porque al final es un pouco mi identidad, ¿no? E tanto que o seu sinal de identidade é a tripla. Non hai especialista tan exclusivo en toda a liga. Dende a súa chegada a ACB, os seus números son os dun xogador que vive por e para a tripla. Empezou superando por pouco os 200 lanzamentos dende máis aló da liña de 3. En as últimas temporadas, achégase xa aos 300. Chama a atención o pouco que se emprega máis preto do aro. Vale ter casi un 50% de acerto en tiros de 2, fai pouco máis dun tiro de media por partido. E que tira case 7 veces máis de 3 que de 2. Corbacho é unha especie única. Alberto Corbacho vive o baloncesto na longa distancia. En Badalona chegou aos 50 partidos consecutivos anotando polo menos unha tripla. Una cifra significativa que pues me llena de orgullo, ¿no? Porque al final es un poco mi identidad, ¿no? E tanto que o seu sinal de identidade é a tripla. Non hai especialista tan exclusivo en toda a liga. Dende a súa chegada a ACB, os seus números son os dun xogador que vive por e para a tripla. Empezou superando por pouco os 200 lanzamentos dende máis aló da liña de 3. En as últimas temporadas, achégase xa aos 300. Chama a atención o pouco que se emprega máis preto do aro. Vale ter casi un 50% de acerto en tiros de 2, fai pouco máis dun tiro de media por partido. E que tira case 7 veces máis de 3 que de 2. Corbacho é unha especie única. Outro dos novos que está cumprindo coas expectativas é Adam Baczynski. O ala polaco fai de media case 10 puntos por partido, con boas porcentaxes. A aclimatación ao estilo de Moncho está sendo sinxela. Se o Obradoiro gaña domingo, igualará o seu mellor inicio histórico, con 4 triunfos en 5 xornadas. Baczynski está satisfeito. Of course, it's easier. Todo é máis doado. As vitorias danche confianza. Estamos moi ledos. Xogamos 4 partidos duros e só perdemos un. Penso que deberíamos estar moi felices con ese resultado. É certo que aínda non xogamos contra os mellores, como Real, Barça ou Unicaja. Xa chegará a hora e daquela afrontaremos o desafío. Corbacho e Baczynski son os dous aleiros de perfil máis tirador. O polaco admira o pulso do mallorquín, pero Baczynski tamén está a demostrar a súa habilidade anotadora e a súa adaptación á ACB. Es un jugador que tiene mucho talento, mucho futuro y bueno, tiene una gran mano de exterior y ahí pues me ayuda muchísimo, ¿no? Tenemos una gran competencia entre los dos y hemos hecho una gran pretemporada y estamos ayudando al equipo muy bien. Alberto es un really great guy. He's a great player. I respect him for everything that he did. I'm learning from him a lot because he's a great shooter. Con 3 victorias de 4 partidos, o equipo que se formou este ano invita a soñar. Tranquilidad, hemos empezado muy bien, nosotros vamos a luchar por lo más alto y bueno, ahora mismo pues no se descarta poder estar entre los 8 primeros de la primera vuelta, pero
poco a poco. Corbacho aposta pola terceira vitoria consecutiva contra o Tenerife. O equipo, despois de derrotar o Juventud, está confiado en gañar o domingo o Tenerife. Xoga na casa, ademais, onde está sendo toda unha garantía. Que para nosotros é moi importante, sobre todo, conocer unha vitoria a domicilio e agora mesmo, pues, a seguir con confianza e, sobre todo, hacer fuerte outra vez nuestra cancha. Uno de los mejores públicos, seguro que como local, que hay en la Liga Endesa, siempre se llena, siempre están a tope. Son rivales, yo creo, de nuestra hipotética liga, por llamarlos de alguna forma, y bueno, tenemos que ir al máximo. Maxi Cliver non, pero Nanquivil sí. A escordadura de nocello que sufriu esta semana non vai de telo americano, pero o alemán está descartado, e iso que xa non presentaba a vendaxe no adestramento desta mañá. Llorar ahora no viene a cuento. Pues no va a estar Maxi. No va a estar, pues que esté cuanto antes. Los que somos, tenemos armas y capacidades para pelear el partido a CB Caneas. Iba a ser igual de difícil estando Maxi o no. O Iberostar Tenerife gañou os dous partidos que xogou fora da casa. Tampouco é novedade. Lembro cando nos gañamos en Madrid e eles gañaron en Madrid. Son un equipo que vai optar claramente os postos de playoff e de Copa do Rei, como xa fixeron o ano pasado, non? Moncho coñeceos ben, e Jesús Chagoyen mellor, porque xogou os últimos 5 anos en Tenerife. Chagoyen dounos algunha pista, pero bueno, é que non é... Hai que ter con cuidado con Sekulic, que é moi boa, e Sima tamén. Ah, vale, estupendo, boa pista, veña. Sabes? É dicir, o final isto o decían os jogadores, non? Pois sí que van estar esas estrelas de Tenerife, Sekulic e Sigma. O cadro insular non lle vai poñer fácil o Río Natura Monbus. Iso din as súas estatísticas. Gañou os dous partidos que xogaron fora da casa. Gañou en Sevilla e levou o triunfo ante o Estudiantes en Madrid. O técnico do Tenerife, Alejandro Martínez, non escatiman eloxios pro Obradoiro. Creo que están jugando un moi buen baloncesto. Han asimilado moi rápido os conceptos del entrenador e agora mesmo un equipo que está... en un puesto muy alto en la clasificación por mérito absolutamente suyo y además una cancha que todos sabemos lo complicada que es para los rivales porque el público aprieta mucho. O Río Natura Monbus afronta unha proba de carácter. Se Maxi Cliva cunha rotura fibrilar, xogará contra Iberostar Tenerife no que Sekulic e Sigma seguen imparables. A parella líder en anotación, rebotes e valoración en toda a liga. Moncho Fernández e Alejandro Martínez intercambian loubanzas e interpretan a perfección o papel de querido inimigo. Yo estoy convencido que va a estar en ese séptimo octavo puesto peleándolo, si no lo consigue hasta el final, seguro. Porque tienen plantilla, equipo y entrenador para ello. Yo los veo bien, yo creo que todo el mundo los ve bien, ¿no? Van con 3-1, han ganado en Campo de la Peña, han hecho partidos muy importantes este año y yo creo que están muy bien. Han encontrado un perfil de jugadores que se adapta perfectamente. Están ahí Uriz, Saúl, Ricciotti, Livai, Eras, Sigman, Sekulic, Lampropoulos, es decir, o mesmo adestrador, a mesma plantilla, que xogan de memoria. En Corbacho, en Rafa, o en los interiores, o en Wachinski, no. Yo creo que es importante centrarse en todos y tratar de defenderlos a todos bien. Son tantas as veces que xogamos un contra outros que parece o día da marmota, non? A quinta xornada trae un oso osar, pero Río Natura Monbus non perde o sorriso. Tenerife gañou os dous partidos que disputou fora e conta coa parella interior máis productiva da liga, Sekulic e Sigma. Como paralos? Complicado, buena pregunta. Yo creo que tenemos que subir nuestro nivel de dureza, ponerlo a su nivel y ya te digo, y con lo que hemos entrenado durante la semana, ponerlos ahí un poco, poner las cosas difíciles, aunque es complicado. A baixa de Cliva engádalle dificultade o desafío, pero o tempo máis mérito a unha victoria galega. Para nosotros sería unha victoria de prestigio e que nos pondría a la vez en unha posición privilegiada. Aí la agarda contribuir de xeito importante Llano Poulos. O grego mollorou da doenza que arrastraba nunha perna logo de cambiar o tratamento esta semana. Mi pierna é moito mellor e, a ver, con esta semana entreno moi duro e moi diferente con... para las semanas pasadas. Río Natura Monbus Tenerife, mañá unha na nosa segunda canle. A por un triunfo dos que hai que celebrar. A polveira nosar o acabar xa está preparada.